Que Pontevedra siga avanzando ou que retroceda. Esas son as únicas opcións que o BNG ve posible despois das eleccións municipais. A portavoz nacional achegouse esta mañá á cidade para pedir aos veciños que saian a votar este domingo e que non dean nada por feito. É importante que o vindeiro 26 de maio haxa unha gran movilización nas urnas, que todo voto de país, todo voto nacionalista, todo voto inconformista se deixe sentir o 26 de maio e que encha as urnas de votos o BNG, porque nós somos unha garantía de que o próximo 26 de maio vai haber o frente dos concellos unha forza política que ten solvencia, que ten coherencia, que ten as ideas claras e que ten un modelo de éxito que se desenvolve nos concellos onde temos a confianza para poder gobernar, demostrando que se pode facer política de outra maneira e que hai outro país posible. O Bloque Nacionalista Galego quere que a cidade sega sendo unha referencia e por iso o alcalde pide aos pontevedreses que confíen en que o mellor está por vir. O día 26 xogámonos que sigamos avanzando e seguimos tendo a Pontevedra no mapa, sendo unha referencia en moitos aspectos da vida municipal, en mobilidade, tamén referencia en tratamento de residuos sólidos urbanos e tamén referencia en alternativas a un transporte que non está sendo operativo e que necesita avanzar con métodos máis modernos, actuales, sostibles, tanto económicamente como socialmente. Polo tanto, na visita a Pontevedra, a portavoz nacional fixo tamén un repaso das propostas dos demais partidos e asegurou que non votar ao BNG suporía un retroceso importante para a cidade. Que o que hai enfrente, pois eu creo que non é unha alternativa de futuro, é unha alternativa que o que está dicindo é que quere volver cara atrás, que quere aplicar fórmulas fracasadas, políticas que xa noutros lugares demostraron que non sirven para facer que esta cidade avance e que, por lo tanto, o 26 de maio a papeleta que garantiza que Pontevedra siga avanzando é a papeleta do BNG que encabeza Miguel Anxo Fernández Lores. A agrupación municipal repartiu nesta xornada o cómic Lorix pola cidade, un cómic que ia acompañado da papeleta do BNG, a única que para eles supón unha garantía para que Pontevedra siga avanzando.